Nos con tranquilidade. Estamos convencidos de que dos dous das dúas causas por as que se nos imputa a de desórdenes e destrozos ou danos en ningún caso están demostrados, é dicir, non hai nada deso. E de feito, creo que aquí esta instrucción e o procedimento todo, desde o principio hasta o final, é un procedimento sumariamente político. Por eso, lo que se trate de criminalizar o todo o que significa a movilización da clase traballadora e, ademais, nos tempos que corren, coas actuacións e coas decisións que está tomando o goberno do Partido Popular, bueno, pues esta causa coincide con todo ese tipo de ofensiva, ¿no? E nos moi tranquilos, ¿eh? Porque, ademais, estamos convencidos de que aquí non se trata de apartar os que poidan dirixir puntualmente determinadas movilizacións, sino que a clase traballadora ao largo da historia actuou, actúa e actuará. Entón, isto non vai ser ninguna parada, ninguna intermitencia neste, no que é a movilización da clase obreira, ¿no? E nada máis, moi tranquilos. Aquí o feito de salir e ocupar unhas instalacións nun conflito laboral e en defensa do que son os intereses da clase traballadora, automáticamente utilízase por parte da Fiscalía o Código Penal para castigar estes traballadores e traballadoras, mentras que movemos como diariamente os empresarios están vulnerando dereitos fundamentales dos traballadores, como incumple o convenio colectivo, como incumplen o contrato de traballo, como non se lles paga realmente o que lles pertenece, como incumplen incluso todo o que ten que ver con medidas de prevención de saúde laboral que ten xenerado incluso a morte de moitos traballadores e traballadoras, e iso por parte da Fiscalía parece que non é motivo de intervención nin atenta contra os dereitos dos cidadáns. Fiscalía e máis a xuiz, que era unha hora, era moi tarde e que había demasiadas testemunhas, polo tanto vai un xuizo de conta que dure moito tempo e polo tanto decidiron suspendelo po 15 de maio ás 9 da mañán, ás 9 da mañán, non? 15 de maio. Bueno, eu creo que isto é un exemplo, este xuizo do tipo de sociedade na que estamos, non? Como este tipo de sociedade, de democracia burguesa, como utiliza os aparatos do Estado para reprimir a todos aqueles que defenden os intereses da clase traballadora, non? Non é casual que ante un conflito laboral que os traballadores pois recurren a todos os mecanismos que teñen para defenderse e para mellorar as súas condicións laborais, automáticamente non só actúa a policía reprimindo, que actúan ademais normalmente con total e absoluta impunidade, sino que mesmo intervén tamén a Fiscalía para exixir condenas pois tan tremendas como é pedir 4 anos de cadea por ese conflito, non? Os empresarios están vulnerando todos os días a lei, están atentando contra os dereitos dos traballadores, non respetan os convenios, non respetan os contratos, obligan a traballar xornadas totalmente abusivas, non pagan o que realmente corresponde, non respeta as medidas de protección en materia de saúde laboral, o cual ten consecuencias, mesmo moitas veces, de peligro de morte para moitos traballadores e traballadoras, e neses casos a Fiscalía mira para outro lado e aquí non vedes, como podedes ver, non hai ningún empresario o que se lle pida este tipo de condenas. Os traballadores, aqueles que defenden a clase traballadora, sí, porque, claro, estamos intentando alterar un orden social, un orden económico, que é un orden que está montado en función dos intereses do capital e non en función dos intereses da clase traballadora. Por lo tanto, todos aqueles que intentemos alterar ese orden, da que sea por causas totalmente justificadas, como é a defensa dos nosos dereitos, como é a defensa das nosas condicións de traballo e de vida, automáticamente, entón, os poderes do Estado interveñen, reprimen e intentan meternos na cadea. Bueno, pois esta é a filosofía deste modelo de sociedade, desta democracia burguesa, e é a filosofía tamén daqueles partidos que sustentan este tipo de modelo económico, como é o caso, neste caso, valga a redundancia, do Partido Popular. Xa vedes que está a falar de modificar o Código Penal porque lle parece que é demasiado blando para perseguir o que son os conflitos laborais e sociais e, polo tanto, queren endurecelo para que non poidamos nin defendernos ante as agresións que estamos sufrindo como traballadores e traballadoras. Tradicionalmente, a clase traballadora
se conseguiu millorar, se ten as condicións laborais que ten, se ten os dereitos que ten, non é porque o poder lle cedera de boamente, non? É algo que fomos conquistando a través das nosas loitas, a través da nosa organización, a través da mobilización, a través precisamente de pôr en cuestión este orden económico e este orden social que non está creado en función dos nosos intereses como clase, sino que está creado en función dos intereses do capital. Polo tanto, ese é o que nos corresponde, ese é o papel que temos que seguir xogando. Eu nese sentido quero felicitar, quero agradecer a todos os compañeiros, e neste caso os compañeiros e compañeiras da CIGA, que inda a pesar desta política represiva, siguen mantendo tipo e siguen dando a cara en defensa dos intereses da clase traballadora. Que sepa o poder que a CIGA sabemos que esta é a nosa función e por moito que nos repriman, por moito que intenten meter na cadea aos dirixentes sindicales da CIGA, nós non vamos dar un paso atrás e vamos a seguir estando na rúa e nas mobilizacións defendendo os intereses da nosa clase. Polo tanto, compañeiros e compañeiras, moito ánimo, este é o papel que nos toca xogar aos dirixentes sindicales e á clase traballadora nun momento tan difícil como este. Ánimo e adiante.